Moi boas a todos e todas. Hoxe vou vos falar de algo que seguro que vos interesa, que é o que pasa despois de que aprobedes as oposicións. Sí, pode parecer precipitado pensar hoxe en aprobar a oposición, mas espero que ti sexas unha das persoas que o teña praza, así que xa che vou explicar todo o que vas ter que facer despois de aprobar. Imos aló. Terás un prazo de 2 días hábiles desde o seguinte á publicación da relación de persoas aprobadas polos tribunais, non te estreses, que non contan nin sábados nin domingos, para cubrir a túa solicitude de participación no concurso de adxudicación de destinos provisionais, CADP, pro curso 2024-25, aínda que xa a cubriras como persoal interino ou sustituto. A solicitude terás que facela a través da aplicación CADP da web da Consellería edu.xunta.gal/CADP e presentala na sede electrónica da Xunta de Galicia. Se non dispós xa dela, precisarás abrir unha conta de correo electrónico no portal edu.xunta.gal/conta-usuario. Calquera problema que teñas coa creación da conta de correo electrónico, podes resolvela no teléfono 881 997 701, pero non te preocupes que é moi doado. No prazo de 20 días hábiles despois da publicación no DOGA das listas de persoas aprobadas, deberás presentar por medios electrónicos e dirixidos á Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos os seguintes documentos. En primeiro lugar, o certificado médico, o teu, non me vais enviar o do veciño. En segundo lugar, declaración responsable. E por último, se non autorizaches a súa consulta na inscripción nas oposicións, o certificado de non ter antecedentes por delitos sexuais. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. A toma de posesión faise no centro no que o teñas destino. A data da toma de posesión será o 1 de setembro e ese será o día no que agora sí xa serás oficialmente un ou unha dos nosos. Unha vez que recibas o nomeamento de funcionariado en prácticas, terás que darte de alta en Muface a través da súa páxina web. Durante os primeiros 4 meses do vindeiro curso estaredes realizando a vosa fase de prácticas e nomearase un titor ou titora que vos asesorará e avaliará. E ademais vos regalará unha camiseta cun L ben grande nas costas para que poidades fardar de ser profe Nobel. Aquí permitídeme facer un pouco de autopromoción. Como ben sabedes, traballo na CIGA Ensino, e durante o mes de setembro este sindicato organiza cursos gratuitos para as persoas que superades as oposicións. Nestes cursos orientámosvos para a realización da memoria da fase de prácticas e tamén vos damos información sobre permisos, licenzas, o concurso xeral de traslados no que deberedes participar obrigatoriamente, comisións de servizo e moitas outras cousas que estou convencido de que van ser do voso interese. Os cursos desenvólvense por todo Galicia e eu colaborarei na impartición dos de Pontevedra e no de Lugo. Se vos queredes inscribir en calquera destes cursos que a CIGA Ensino organiza por todo Galicia, enviádeme un correo electrónico a pablo@profesoradogalicia.com coa localidade que vos interese e enviareivos a ligazón directa á matrícula. Ademais deste curso opcional da CIGA Ensino, ides ter que facer outros obrigatorios, concretamente 3, un de galego, un de igualdade e outro de propaganda da propia Consellería sobre que guapos son e que guiño teñen. Aló polo mes de outubro ou novembro abrirá o prazo do concurso xeral de traslados ou CXT, un concurso do que no seu momento farei un directo en Twitch para explicarvos como se participa. Ademais, debido a que este ano vai cambiar o baremo do CXT, nos vindeiros meses teredes dispoñible nesta mesma canle de YouTube vídeos sobre o novo baremo e o que puntúa. Por último, unha vez que remate o vindeiro curso, seredes nomeados e nomeadas funcionariado de carreira, así que, parabéns. E ata aquí chega este vídeo. Espero que moitos e moitas dos que o vexades hoxe teñades que volver a velo dentro dun par de semanas para lembrar que era o que había que facer cando se aprobaban as oposicións. Así que moita sorte a todos e a todas.